Segundo furro. Agora o resto protexen a eses aloitadores, como os digo, aquí no palco de autoridades, o alcalde do Concello da Estrada, don Gonzalo Louzó, vai a facer entrega dun agasallo a don Francisco Povedilla. El é o exdirector xeral de Turismo, foi un dos que máis potenciou a Rapa das Bestas de Sabucedo. Hoxe podemos disfrutar deste curro inaugurado no ano 1997 gracias ao seu traballo, actualmente presidente da Academia Galega de Gastronomía. Un forte aplauso para don Francisco Povedilla, moitísimas grazas polo traballo, polo esforzo. Gracias a xente como el, hoxe podemos disfrutar desta fantástica festa declarada de interese turístico internacional no ano 2007. Aquí estamos na Rapa das Bestas de Sabucedo, día grande este domingo, despois do primeiro curro, xa estamos na arrancada deste segundo curro, na que preto de 2000 persoas xa están agardando polas bestas que están a punto de chegar. E bueno, pois unha edición de récord donde máis de 150 persoas acreditadas de moitísimos países, tanto do noso veciño Portugal, como Francia, como Reino Unido, e hasta os máis lonxanos como Australia, ou México ou Estados Unidos, pois son medios que están acreditados para retransmitir, para levar as súas imaxes, para levar a comunicación xunto con medios de comunicación a nivel nacional, televisións, a televisión autonómica, que fan que, bueno, pois que esta festa declarada de interese turístico internacional e que este ano, ademais, pois con esta incoación do expediente do ben de interés cultural inmaterial, pois fai que sexa un pouco especial, que abogue pola protección deste medio natural, deste entorno, pola protección dos animais, e ao final esta rapa que o que se basa é na esterilización e no cuidado dos animais durante todo o ano, non solamente en esta primeira fin de semana de xullo, pois fai un pouco máis especial pois esta edición no cal pois esta protección especial deste BIC inmaterial pois sexa o que estemos moi orgullosos dende o Concello, dende a Asociación Rapa das Bestas de Sabucedo, e o que podemos trasladarlle ao mundo de que Sabucedo a Estrada pois é este referente a nivel de festa, pero tamén do cuidado do medio ambiente, do cuidado dos animais, e da protección do noso entorno e do rural, como é tanto rural estradense como a que temos aquí na Estrada. Efectivamente, estiven aquí coa familia tamén o ano pasado, é unha experiencia increíble que quiximos repetir este ano e, por suposto, co alcalde, é unha honra estar aquí neste día, ademais, que fai calor, pero non moito, co cal é perfecto para disfrutar desta Rapa das Bestas. De León. De León. Sí. ¿Y qué hacéis por aquí? ¿Primera vez? No, yo ya vine en el 2014, no pude venir antes y quería volver a repetir esta experiencia y ole, muy bien. ¿De dónde sois por aquí? Contadme. De Córdoba. De Córdoba. ¿Y qué hacéis tan lejos de casa? A ver. Porque vimos esto y nos apeteció verlo, no conocíamos. ¿No? ¿Cómo os enteráis de que existe Rapa das Bestas? Por internet, navegando por internet lo vimos. ¿Qué tal vivir en Sabucedo y que tanta gente visite estos días? Ah, está bien, está bien. A ver, no somos veciños de aquí cerca. Se vive bien, ¿no? Sí. Hay que estar aquí también, ¿eh? Siendo de Sabucedo. Vamos a ver por aquí, vamos a ver por aquí. Hola, ¿qué tal? Hola, buenos días. Buenos días. Cámara en mano. Sí, para no perderse nada. Como ten que ser, Bueno, ¿de dónde eres? De Vigo. De Vigo. Primera vez que ves a Rapa, ¿no? Primeira vez, sí. Sí, primera vez en primera línea. É veciño de Sabucedo. Ten pinta de ser de aquí, pero no. Cerca, sí, pero ¿De dónde? ¿De dónde? De Cuiña. Cuiña. É a primeira rapa que ven, no? Cantas rapas veo aquí? Unhas 50 por aí. Unhas 50 rapas, madre mía. ¿Cómo es tu nombre? A ver. Joao. Joao, ¿y de dónde eres? De Mos. ¿De dónde? De Mos. De Mos. E que fas por aquí? A ver. ¿Con quen estás? Con mi mamá y con mi papá. Vale, vale. Primera vez aquí en la Rapa. Primera vez, sí. Con el chaval. Con el chaval. Para que vea la experiencia, ¿no? Sí, hombre, claro. De dónde sodes por aquí? Padrón. Padrón. De Noia. De Noia. Lousame. De Lousame. Non é a primeira vez que vides a Rapa? No, xa levamos uns anos. E por que eso de repetir? Que ten a Rapa das Bestas, a ver? Que non ten? É única. Hola, de onde sois? De Ferrol. De Ferrol, aí do norte, de todos lados de Galicia e de fora de Galicia. Primeira vez na Rapa? Sí. Sí. Que tal? ¿Por qué este ano? A ver. Pues porque quería venir y este año... ¿Quién quería? ¿Quién quería tú? Yo. Y luego los arrastré a ellos dos. Aún quedan 45 minutos aproximadamente para que comece os aloitadores, para que entren as bestas e tamén a previa haberá un grupo musical, como vedes aí, todo listo para que haxa música. E tamén 160 medios, voume dar a volta, 160 medios de comunicación que están inscritos, que están para vivir en primeira persoa e levar o curro a diferentes medios de comunicación. Nós, para os nosos seguidores nas redes sociais.